coa Consellería o único que conseguimos foi facer unha exposición das nosas demandas, pero sen que tiveramos ningunha proposta concreta que fora suficiente para poder pois desconvocar estas movilizacións, motivo polo que hoxe continuamos coa folga e estamos aquí concentrados porque seguimos esperando a unha nova convocatoria que iba a ser no día de hoxe, pero que xa nos comunicaron que hoxe non iba a poder ser por cuestións de axenda da Consellería e que quedará adiada para outro momento. En teoría, e iso mentras non teñamos unha data concreta, quedará pois para outro momento antes da seguinte xornada de folga prevista para o 9 de abril. Para nós, a solución ten que pasar con medidas concretas para todas as categorías da atención primaria e, mentras tanto, pois seguiremos coas nosas reivindicacións e seguiremos pois cas movilizacións que sexan necesarias.